penso que Galicia é un país no que se está destruindo continuamente o patrimonio arqueolóxico, que hai moito patrimonio arqueolóxico, pero que está todo descuidado, mal catalogado, e mesmo se está catalogado, se permite que se destrúa, e iso é irrecuperable. Eu apoio esta iniciativa porque eu penso que temos que proteger os restos dos nosos ancestros e temos que ter respeto por eles e non subestalos de calquera maneira por 2 pesetas. Pois a mí parece moi interesante esta iniciativa porque é moi importante para o noso patrimonio de Galiza. Hombre, lógicamente hai que apoyar la conservación de estos yacimientos porque son súper importantes. Yo creo que es fundamental que todos apoyemos esta causa y no dejemos que todo se quede en ruinas y quede abandonado y encima sea edificado. Se as autoridades públicas, se as institucións públicas, a Xunta de Galicia, por exemplo, non se fan cargo do patrimonio, terán que ser algunhas asociacións privadas a que o fagan, é dicir, terá que ser o povo.